xa para non perder moito tempo, o señor Balseo, decía que non é peor son do que o que non quere oír. Nos oímos e queremos oír, pero tamén queremos ver algo, algo tamén queremos ver, porque senón as palabras sin contido non valen para nada. E claro, as propostas que aquí se digan tamén teñen que pasar o filtro da credibilidade. É difícil ter credibilidade cando no pasado se fixo o contrario do que aquí se nos venga a decir. Nos decíamos que sí, é certo que vostedes apostan pola agricultura, sexa un plan de financiación heredado, que vostedes cambian os plans de financiación heredados cando queren ou non, apostan pola agricultura. É moi legítimo que vostedes defendan un desenvolvemento pesqueiro a base dunha agricultura intensiva. Tamén apostan por seguir fora da realidade, non? Apostan por seguir na pesca fora da realidade. Europa xa non é o que era fai 50 anos. Xa non se pode ir alegremente polos países do terceiro mundo comportándose como unha colonia, porque agora o mundo está cambiando, hai outros países que tamén compiten. E o outro día na Comisión vivín unha situación surrealista, que era cando había unha proposición do Partido Popular que falaba de desvincular a axuda á cooperación, a axuda ao desenvolvemento das negociacións pesqueiras. Cando van a negociar dúas partes, non fixa unha parte solo as condicións da negociación. Eu supoño que os países africanos ou países subdesenvolvidos, eles terán que poñer encima da mesa o que queren. E normalmente o que queren é, a cambio de que lle veñan a esquimar as súas costas, pois polo menos axuda ao desenvolvemento. Por lo tanto, esa é a concepción que vostedes teñen. Nos apostamos por outro tipo de pesca sostible, por outro modelo, a todos os niveis, sostible da pesca tamén. Tamén creemos que no asunto de salvamento marítimo hai que volver ao servicio público de salvamento marítimo coa vida das personas. Non se pode xogar e non se pode facer negocio. Como tampouco se pode facer negocio coa extinción dos lumes. É un auténtico escándalo que a Xunta de Galicia acabe de adxudicar a dedo un contrato por 12 millóns de euros para o servicio de Nicomia e para a contratación de brigadas. É un auténtico escándalo, xusto cando agora o Partido Popular saca un suposto plan de racionalización e mellora a transparencia da administración, onde rebaixa os límites para a contratación do procedimento negociado sen publicidade, en cambio contrata a dedo contrato de 12 millóns de euros. Iso pode ser unha concepción de modernizar a xestión, porque con esa contratación por 12 millóns de euros a dedo entrar na era digital, non? O mellor entendido como humor un pouco a modernización que vostede nos venga a proponer, non? Claro que nos falamos da reforestación de terras agrarias. Vostede contestou que o artigo 67 da lei de montes posibilitaba o cambio, 61 posibilitaba o cambio. Está falando sempre sobre o papel. Eu estou falando na realidade. E na realidade é que siguen a reforestarse as terras agrarias. É que non vale vivir na realidade virtual, na realidade da legislación. Sobre o papel todo é moi bonito, pero na realidade é que sí que se están reforestando terras agrarias é que a Consellería non cumpre o seu cometido de facer cumprir a legislación. É que é certo que non se actúa porque se di que se está a espera dos criterios da Consellería para aplicar unha lei que está en vigor dende agosto. É así, os sindicatos agrarios así o poden testificar. Claro que compareceu o secretario xeral e dixo que das máis de 200 denuncias están tramitando 5 expedientes e que se empezou en marzo de 2012. Están as actas da comisión ou as grabacións da comisión para atestiguar 5 expedientes de máis de 200. Por tanto, non si que confiamos no futuro, pero para que haxa futuro hai que falar de medidas concretas das cales vostedes non falou. Temos un sector gandeiro que absorbe máis do 60% da producción agraria e temos, sin desenvolver durante todos estes anos, outros sectores que son o futuro deste país, sectores que teñen un potencial enorme polas características deste país. A agricultura ecolóxica, a horticultura, a fruticultura, o turismo verde, o emprego verde, todos eses sectores están sin desenvolver. Vostede non falou ninguna medida concreta para desenvolver estes sectores. Hai iniciativas individuais, como sempre, neste país de xente que é moi valiosa e que saca adiante iniciativas individuais, pero é unha oportunidade moi grande para este país o rural, pero hai que poñer os medios. Vostedes non poñen os medios, o principal medio, sempre lle repito, é o coñecemento.
E vostede está a desmantelar todo o sistema de coñecemento e de extensión agraria. Que pasa que as oficinas agrarias como a Caixa Ribeira, de Padrón e de Pontedeume, que están sin funcionar porque non hai persoal? Que pasa con Mavegón, cando a mitad dos investigadores se van a Burrín? Diga ou explico aquí. Moitas gracias.